Bo día. Sendo as 11:09, constituimos acto público para o servicio de contratación do Servizo de Control de Calidade relativo ás obras e actuacións da Deputación de Lugo, expediente 2025 con 02000012. En primeiro lugar, procedemos a dar conta das conclusións do informe de xuízo de valor nos que se conclúe a seguinte puntuación para as dúas empresas que se presentan á licitación. Eptisa, 17,50 puntos, Inveco, 20 puntos. Polo que de seguido procédese á apertura de criterios automáticos. Eptisa, Servicios de Ingeniería SL. Lote 1. Oferta unha porcentaxe baixada sobre os prezos unitarios recollidos no anexo presupuesto do prego de prescripcións técnicas de 4,80%. Comprométese a dispoñer efectivamente na execución do contrato dun licenciado ou licenciada en xeoloxía ou titulación equivalente con mínimo de 10 anos de experiencia en traballos de control de calidade, sí. Comprométese a poñer a disposición a información xerada pola execución dos traballos executados dentro do Servizo de Control de Calidade mediante plataforma web de acceso directo para os responsables do contrato e os técnicos autorizados, sí. E a efectos de desempate, 279, 2. Lote 2. Oferta unha porcentaxe baixada sobre os prezos unitarios recollidos no anexo presupuesto do prego de prescripcións técnicas de 32,60%. Comprométese a dispoñer efectivamente na execución do contrato dun licenciado ou licenciada en xeoloxía ou titulación equivalente con mínimo de 10 anos de experiencia en traballos de control de calidade, sí. Comprométese a poñer a disposición a información xerada pola execución dos traballos executados dentro do Servizo de Control de Calidade mediante plataforma web de acceso directo para os responsables do contrato e os técnicos autorizados, sí. A efectos de empate, 279,2. Lote 3. Oferta unha porcentaxe baixada sobre os prezos unitarios recollidos no anexo presupuesto do prego de prescripcións técnicas do 20,80%. Comprométese a dispoñer efectivamente na execución do contrato dun licenciado ou licenciada en xeoloxía ou titulación equivalente co mínimo de 10 anos de experiencia en traballos de control de calidade, sí. Comprométese a poñer a disposición a información xerada pola execución dos traballos executados dentro do servizo de control de calidade mediante plataforma web de acceso directo para os responsables do contrato e os técnicos autorizados, sí. Efectos de desempate, 279, 2. Investigación e Control Lugo SL. Marca la oferta es para los tres lotes. Oferta unha porcentaxe baixada sobre os prezos unitarios recollidos no anexo presupuesto do prego de prescripcións técnicas do 35%. Comprométese a dispoñer efectivamente na execución do contrato licenciado ou licenciada en xeoloxía ou titulación equivalente con un mínimo de 10 anos de experiencia en traballos de control de calidade, sí. Comprométese a poñer a disposición a información xerada pola execución dos traballos executados dentro do servizo de control de calidade mediante plataforma web de acceso directo para os responsables do contrato e os técnicos autorizados, sí. A efectos de desempate, 26, 0. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar. Bo día. Sendo as 11:30 horas, constitúese mesa de contratación para a obra Ribadeo, rehabilitación de firme Lupe 5207, Ribadeo Vilela Luz 133, punto quilométrico 3400 a 6277, expediente número 2025,02000014. Previamente procedeuse á apertura da documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos, sendo esta correcta, polo que procede á admisión do seguinte licitador: Construcciones Isidro Otero S.L. Procédese de seguido á apertura dos criterios baseados en xuízo de valor. Memoria técnica consta de 20 páginas. Finalizada a apertura. Bo día, sendo as 11:33 horas, se constitúe mesa de contratación para a obra Negueira de Muñiz, rehabilitación de firme LUP 3601, Acevo LU 701, Negueira de Muñiz, punto quilométrico 2 384 a 10 250, expediente número 2025,02000018. Previamente procedeuse á apertura da documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos, sendo esta correcta, polo que procede a admitir a empresa Obras e Saneamientos Galicia SL e de seguido proceder á apertura de criterios baseados en xuízo de valor. Obras e Saneamientos Galicia SL. Memoria técnica de 19 páginas. Finalizada a apertura. Bo día, sendo as 11:36 horas, constitúese mesa de contratación para a obra Friol, rehabilitación de firme LU P 2105, o empalme de Prado LU 934, San Paio de Narla, punto quilométrico 0000 A 1721 e LU P 2115, Vento LU 232, Santa Marta, punto quilométrico 0000 A 1802. Neste caso, doulle a palabra a Trabado para que resuma o informe de xuízo de valor. Ben, unha vez recibido o informe do Servicio de Vías e Obras, no que avalían e analizan os criterios de xuízo de valor, outorgánselle a seguinte puntuación ás distintas empresas presentadas. Cholo SL, 18 puntos. Construcciones Leonardo Miguélez SL, 17,25 puntos. Construcciones e Obras Taboada Ramos SLU, 17,25 puntos. Francisco Gómez Cicía SL, 14,58 puntos. Grupo Vascos 2008 SL, 14,75 puntos. Ordescón SL, 13,83 puntos. Ovisa Pavimentos e Obras SLU, 15,58 puntos. Dada conta desta puntuación alcanzada nos criterios de xuízo de valor, procede á apertura da oferta económica. Construcciones Leonardo Miguélez S.L. Prezo total 225.902,16. 186.696. Correcto. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas, non oferta. Efectos de desempate 47, 0. Ah, vale. Cholo SL. Prezo total 235.530,86. 194.653,60. Correcto. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a un programa de divulgación, de executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un valor de 100 euros. Efectos de desempate 25,1. Construcciones e Obras Taboada Ramos SLU. Prezo total 232.815,08. 192.409,16. Correcto. Comprométese un momento de prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 4.080,78 euros. Efectos de desempate 150, 3. Francisco Gómez Cicía SL. Prezo total 224.222. 185.307,44. Correcto. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 743,80 euros. A efectos de desempate, 212, 4. Grupo Bascuas 2008 SL. Prezo total 239.234,17. 197.714,19. Correcto. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por un importe de 0 euros. Efectos de desempate 111, 4. Ordescón SL. Prezo total 169.772,27. 140.307,66. Correcto. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos? Non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 347,11. E a efectos de desempate 18, 0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total 232.078. 191.800. Correcto. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos? Sí. Comprométese a executar un programa de divulgación posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros. Efectos de desempate 56, 1. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 11:47, se constitúe mesa de contratación para a obra Portomarín Guntín, rehabilitación de firme LUP 4902, Alto do Valiño, LU 610, Vilaxuste, Valdeporras, Nacional 600, Nacional 550, punto quilométrico 000 a 0980 e 400 a 11315. Expediente número 2024 con 02000089. Trabado, tes a palabra para dar conta da valoración de criterios baseados en xuízo de valor. Ben, unha vez recibido o informe do Servizo de Vías e Obras no que avalía os criterios subxectivos, avaliablemente xuízo de valor, estes outorgan a puntuación que de seguido se indica ás distintas empresas presentadas. Francisco Gómez Icía SL, 13,75 puntos. Grupo Bascuas 2008 SL, 14,75 puntos. Ordescom SL, 10,83 puntos. Ovisa Pavimentos e Obras SLU, 17,25 puntos. Dada conta dos criterios avaliables mediante xuízo de valor, poderíamos facer a apertura da oferta económica. Un momento, por favor, que está cargando. Francisco Gómez Icía SL. Prezo total 314.910. 260.256,20. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no que do resumo do prego de 25,30 metros. Comprométese a un aumento de prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 991,74 euros e efectos de desempate 216,4. Grupo Bascuas 2008 SL. Prezo total 337.838,40. 279.205,29. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de 0 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por importe de 0 euros e a efectos de desempate 111,4. Ordescom SL. Prezo total 336.706,56. 278.269,88. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de cap, non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 435,54 euros e efectos de desempate 18,0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total 338.074. 279.400. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e a sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 20 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros. Efectos de desempate 56, 1. Finalizada a apertura. Ya. Vale, pois bo día, sendo as 11:55 horas, constitúese mesa de contratación para a obra O Vicedo, rehabilitación de firme LUP 6405, Vicedo LU 862, Vilasuso, Alto de Moreira, Serra Mala, Praia de Xilloi, punto quilométrico 0000 a 1400. Expediente número 2025 con 02000007. Trabado, tes a palabra para dar conta do informe de criterios baseados en xuízo de valor. Ben, recibido tamén, neste caso, o informe do Servicio de Vías e Obras en relación cos criterios obxectivos avaliables mediante xuízo de valor das tres empresas presentadas. Este outorgan a seguinte puntuación. Carferlo SL, 10 puntos. Cholo SL, 17,75 puntos. Obras y Saneamentos Galicia SL, 10,50 puntos. Dada conta da puntuación alcanzada nos criterios de xuízo de valor, poderíamos abrir a oferta económica. Prezo total 169.352,70. 139.960,91. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de 10 metros. Comprométese a un aumento de prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 2.799,22 euros. E a efectos de desempate, 17-0. Cholo SL. Precio total, 173.648,67. 143.511,30. Correcto. Se compromete a ejecutar unas mejoras de obra consistentes en longitud a pavimentar y señalizar horizontalmente con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de 0 metros. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años. Sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por importe de 0 euros. Efectos de desempate, 25-1. Obras y Saneamentos Galicia SL. Prezo total, 175.174,68. 144.772,46. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 2 metros lineales. Comprométese ao aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos no PCAP no. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 203,31 euros e a efectos de desempate 2-0. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar. Bo día. Sendo as 12:03, se constitúe mesa de contratación para a obra baleira rehabilitación de firme regos con gravilla por tramos Lupe 0401, Lupe 0405, Lupe 0407, Lupe 0408 e Lupe 0409. Expediente número 2025-02000013. Ben, pois ten a palabra Trabado para proceder á lectura das conclusións do informe de xuízo de valor. Ben, unha vez tamén recibido o informe do Servicio de Vías e Obras en relación con esta obra de Baleira, en donde analizan todos os criterios subxectivos das tres empresas presentadas, concluyen que a puntuación final que se indica: Construcciones Carballeira SL, 8,75 puntos. Grupo Vascos 2008 SL, 13,75 puntos. Ordescom SL, 8,88 puntos. Dada conta da puntuación alcanzada nos criterios subxectivos avaliantes mediante criterio de xuízo de valor, procedería á apertura da oferta económica. Grupo Vascos 2008 SL. Prezo total 211.435,40. 174.740. Bien. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento dos metros cadrados de triplo tratamento superficial rego con gravilla tricapa coas características definidas no cadro resumo do prego de 200 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, si. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros e a efectos de desempate 112,4. Ordescom SL. Prezo total 221.168,53. 182.783,91. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento dos metros cadrados de triplo tratamento superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de cap non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 386,78 euros. Efectos en... Perdón, pode repetir? Sí, 368,78. Vale. 168, seguro. 80, ai, 68, 86, perdón. Pódesmo repetir? Sí, 386,78. Vale. Sí, perdona. Efectos de desempate, 18,2. Construcciones Carballeira SL. Prezo total 215.776,36. 178.327,57. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento dos metros cadrados de triplo tratamento superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de cal de 400 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 165,29 euros e efectos de desempate 20,0. Finalizada a apertura pública. Bo día, sendo as 12:11, constituimos mesa de contratación para a obra Vilalba Xermade, rehabilitación de firme Lupe 6513, Vilalba, Nacional 634A, Momán, límite provincial, punto quilométrico 0 a 1 600 e reposición de marcas viais, punto quilométrico 1 600 a 17 315, número de expediente 2025,02000015. Paso a palabra a Trabado para que dé conta do informe de xuízo de valor. Ben, sí, efectivamente, he recibido o informe no que avalía os criterios subxectivos avaliables mediante xuízo de valor polo Servizo de Vías e Obras, e estos concluín ca seguinte puntuación total ás distintas empresas presentadas. Cholo SL, 18 puntos. Construcciones Sanle Lugo SL, 9,75 puntos. Explotaciones Gallegas SL, 14,08 puntos. Francisco Gómez y Cía SL, 14,08 puntos. José Noman Tiñán e Hijos Construcciones SA, 14,75 puntos. Obras y Saneamientos Galicia SL, 10,22 puntos. Povisa Pavimentos e Obras SLU, 17,25 puntos. Dada conta da puntuación alcanzada nos criterios de xuízo de valor, poderíamos abrir a oferta económica. Construcciones Sanle Lugo SL. Prezo total 229.252,37. 189.464,77. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento da superficie de MVQ a estender coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 2000 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 3.819,85 euros. Efectos de desempate 13-0. Cholo SL. Precio total 206.928 euros. 171.014,88. 87. Entonces algo hai mal. Sí. 72. Sí. Entonces con 290, vale, sí, corregímoslo despois. Vale. Se compromete a ejecutar unhas mejoras de obra consistentes en aumento de superficie de MBQ a extender con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de CAP de 20 metros cuadrados. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años en los términos establecidos en el PCAP. Sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 100 euros e efectos de desempate 25-1. Explotaciones Gallegas SL. Prezo total 202.622. 167.456,20. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento de superficie de MBQ a extender coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 70,30 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.280,99 euros e a efectos de desempate 17-0. Francisco Gómez Icía SL. Prezo total 207.922. Perdón? 207.922. 171.836,36. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento da superficie de MBQ a estender coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 702,60 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos si. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.280,99 euros e a efectos de desempate 216,4. José Noa Mantiñán e Hijos Construcciones S.A. Prezo total 220.497,54. 182.229,37. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento de superficie de MBQ a estender coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 5.000 metros cadrados. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos do PCAP No dice ni sí ni no. Entonces é no. Vale. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 286,49 euros. Efectos de desempate 32,0. Siguiente, Obras y Saneamientos Galicia, SL. Prezo total 273.756,52,16. Perdón, 200? 73.752,16. 226.000. 73.752,16. Non pode ser 273.000. Aquí é lo que pone. 273.752,16. O precio de licitación son 231.000. La obra es Vilalba Xer... Sí. Entonces se pasa. Uh -huh. A base, o precio, sí. O precio, a base imponible desos 273.000 serían 226.241, e aí hai outra base imponible. Sí. A base imponible é Hai un error entonces solo en el final. Son 184.000. Vale. 919,14. Pues tomamos nota y 184.000. ¿Cómo dices, Sonia? A base imponible son, aí está mal sumado esa cantidad. Pero el 184.000 estaría dentro de licitación. Sí. Sí. Está mal sumado porque Está o IVA tamén corresponde con esa. Eso se les debió de quedar de otra obra, Sí. ¿no? Ou sumaron mal, porque 184.919,14 polo 21% está ben, 38.833,02, e a suma serían, aí ten que haber un baile de números, Vale. A suma son 223. Pues acabamos con la apertura y Vale. y lo tratamos después. Siguiente criterio. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento de superficie de MBQ a estender coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP non se oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos no PCAP non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 463,64 e efectos de desempate 2-0. Esto era obras. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total, 205.942 euros. 170.200. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obras consistentes en aumento de superficie de MBQ a estender coas características definidas no cadro resumo do prego de 20 metros cadrados. Comprométese a un aumento de prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 250 euros. Efectos de desempate, 56, 1. Finalizada a apertura pública. Pasamos a deliberar.